O Concello de Rivadavia ofrece o servizo de teleasistencia aos seus maiores que viven sós. No marco da posta en marcha do programa Rivadavia Acompaña, programa que trata de analizar a situación do colectivo de persoas maiores que viven soas en Rivadavia, como unha forma de previr situacións de desamparo e soidade en persoas de maior de 70 anos. O Concello de Rivadavia describe tamén e difunde todas as características deste programa de teleasistencia que desenvolve o Departamento de Servizos Sociais. Este servizo que o consideran imprescindible na prevención de situacións de soidade e posibles Poden ter máis información todos os interesados chamando o, de, o número do Departamento de Servizos Sociais o 988 47 24 03.